Estamos actualmente na sede central do COGA, que é unha corredoría de seguros especializada no sector agroalimentario, unha corredoría galega que nace fai exactamente uns 13 anos aproximadamente no núcleo das cooperativas máis importantes do sector lácteo galego. Tomamos a decisión de buscar unha oficina de unhas dimensións maiores e unificar todo o equipo no mesmo sitio para dar outra imagen, outra sensación de empresa de outro tipo, acorde ás dimensións reais da empresa que estábamos creando, non? Nós, debido aos nosos oríxes e a vinculación que temos cas cooperativas, pois conocemos moi ben este terreno, o sector ganadero, non? En realidad, o que nos diferencia é a especialización, non? Temos xente en calle moi especializada neste sector e o que fai é, pois, asesora o ganadero da mellor forma posible para que ante un imprevisto pois poda minimizar o coste ou esa pérdida que vai a sufrir. Temos por un lado, pois dividímolos non en seguro para o ganado ou para os cultivos, por outro lado, pois un seguro á nave, á explotación onde teñen estes animales ou onde teñen a maquinaria. E por outro lado, pois está a circulación ou os daños a esa maquinaria, non? Frente a que eles non teñan unha pérdida económica e lle poda afectar a rentabilidade da explotación. Unha parte da señalética e da imagen corporativa que temos é ritmo COGA, non? Ritmo COGA foi unha frase utilizada nunha das convencións e a verdade que o ritmo COGA é, pois, a pesar de que entendemos que ainda somos unha empresa nova, en canto a edade, non me refiro, ainda así temos un ritmo pois como para estar pois con 9 oficinas abertas por toda Galicia e con ganas de ir facendo cousas, non? Isto pois non deixa de ser unha demostración máis de que o ritmo COGA pois que non para.